Escribe, Benito, e non deixes nome ningún fora. Deixo bens e rendas a Teresa, a maior, para casa e sustento. A Margarita para dote e amparo. A Xacinta para mantemento honrado. A María e a Antonia o que lles cumpra segundo o dereito e necesidade. Todo por partes iguais no ánimo, aínda que distintas no uso, para que ningunha quede sen teito nin sen pan. Que conste que é doazón libre, feita en xuízo cabal e por obriga de conciencia, pois non as criei para o abandono. Escribe, Benito, deixo as miñas netas as casas, as viñas, as rendas do viño e canto Deus puxo baixo o meu nome. Nada levan de débeda, todo de sustento, e cando chegue a hora, quero ser soterrado no coro da igrexa de Arcos, onde cantei e recei toda unha vida. Manda matar 10 carneiros o día do meu enterro, para que coman os pobres e non falte pan nin carne mentres a miña alma sobe. Agora xa está, garda a pluma. O que resta non é cousa de escribán. Marcha, sobriño, que a noite comeza a falarme. Señor meu e Deus eterno, a noite ven pousarse en min como pousa o orballo nas follas quedas. O corpo xa non me sostén, mais a alma aínda vela. Andei os días que me foron dados entre homes, herdades e traballos do mundo, e todo canto xuntei fíxeno pensando no amparo e non na vaidade. Se algo fun por graza túa, se algo errei, queda xa na túa man. Agora entrégome sen medo, como o servo que volve á casa cando o día xa cae. Chámame, Señor, que estou preparado para o teu silencio. Soño e véxome neno en Beade, coas mans tinguidas de mosto e o arrecendo doce da adega nos días de vendima. Meu pai falaba pouco, pero ensiñaba mirando. Cando cortar a treixadura, cando deixar repousar o viño para que non perdese a alma. Aprendera el dos frades da encomenda, homes de regra e de terra, que rezaban cedo e pisaban a uva con igual devoción. Lembro o comendador, sorrindo, dicindo que o viño ben feito tamén era obra de Deus. Andrés, Felipe e mais eu traballábamos xuntos, sen saber aínda que a vida xa nos estaba separando. Despois marcharon meus pais, e quedou a terra falando soa. Herdei viñas na retorta de Leiro, outras en Gomariz, e unha casa onde o sol entraba cedo para saber se o ano sería bo. Tiña 23 anos, e o viño xa me obedecía as mans. Sabía cando apertar, cando calar, cando esperar. Aprendín a poñerlle prezo ao tempo, a cruzar palabras con homes de lonxe, mesmo con ingleses que buscaban no ribeiro o que non atopaban no seu frío. Mais no silencio da adega, cando o viño durmía, sentín outra chamada. Non viña da terra, nin do ouro, senón de máis arriba, como unha campá que só eu oía. Deixei o viño, Señor, porque a túa voz non deixaba dormir. Ordeneime sen mirar atrás, e chamáchesme a Santa María de Arcos, nome que só coñecía pola zona das feiras e polas pulpeiras que cogían polvo entre o fume e o ruído. Non sabía da terra nin da xente, mais fun, porque quen chama es ti.
Véxome na feira do Carballiño un día 16, coa mañá aínda mollada de orballo. Xente, bestas, voces, fume de potas e cartos pasando de man en man como se tivesen vida propia. Alí dinme que parte daqueles campos eran da encomenda de Beade, terra de Arcos, baixo a mesma cruz que eu servía. E mentres miraba, Señor, vin o que outros non vían, que aquel mercado podía dar pan, traballo e dignidade aos meus fregueses. Non era ambición, era orde. Poñer a feira ao servizo da xente, como se pon o viño ao tempo xusto. Baixei logo a chousa dos baños, a poucos tiros de mosquete do campo da feira, costa abaixo cara ao río da Ponte Veiga. Alí a terra abríase en auga mineral, fría e constante, con fama de aliviar doenzas e de volver folgos. Era como a de Lelas, en Arcos, a mesma entraña da terra falando en dous lugares. E pensei, Señor, que tamén esa auga, ben guardada e ben dada, pode facer pobo como ao pan, o viño e a feira. E foi daquela, Señor, cando entendín que nada é meu se non se ordena. Falei cos frades da encomenda, amigos vellos da miña casa, e aforeilles a terra onde Arcos linda como seira, xusto no paso do camiño real e no medio da feira. Alí pensei en erguer vivenda e adega, para guardar froito e acoller tránsito, e tamén unha capela pequena, de San Antonio, para que Deus tivese mesa entre a compra e a venda. Aforeilles tamén a chousa dos baños, non para o ouro, senón para o ben común, baixo o foro de 3 xeracións, como a quen planta sabendo que outros han recoller. Os frades de Oseira dixeron que eu pechara a cortiña en terra que non era miña, mais eu tiña papéis e testemunhas vellas que sabían onde estaban os marcos. Chamei xuíz de campo e escribán, como mandaba o costume, para que a verdade quedase escrita e non só dita. Fixen abrevadoiros, fonte limpa, lugar para as cabalerías e descanso dos feirantes. E eles viñeron, porque lles custaba menos, porque aquí pagaban menos e vendían mellor. Entón os frades de Oseira entenderon que perdían xente, e a feira, como a auga, empezou a mudar de leito. Pasaron anos, e aquela feira colleu sona. O Carballiño encheuse de xente, de toda Galicia, mesmo de Portugal. O párroco de Mesego puxo o mercado no seu couto, sen gando, e tamén iso veu ben. Os de Arcos estaban contentos, e os de Flores tamén, aínda sendo terra de Oseira. A xente vía que aquilo daba vida, mais o mosteiro non se detivo. Seguiron os preitos, os papéis, as chamadas aos xuíces, mentres a feira medraba e eu aprendía que facer ben non sempre trae descanso. Lembro tamén, Señor, como axudei os veciños a asentarse arredor do campo da feira. Casas novas, paredes erguidas pouco a pouco, e cos fogares che daron pendellos para os feirantes, abrigo para o trato e orde no balbordo. Empurrei tamén o camiño do meu sobriño Benito para que exercese de notario no campo, e así a xente puidese escriturar o mesmo día de feira, sen esperar nin baixar a outros lugares. Aquilo deu seguridade, fixo pobo. Mais tampouco gustou a todos. En Oseira viron como perdían clientes, e entendín que cada pedra que se coloca nun sitio móvese noutro, aínda que a intención sexa xusta. E chegou a tristura, Señor.
Morreu Francisco, o home da miña neta Teresa, a maior. Un ano despois deu mesmo os casar en Arcos. Quedoume a casa máis fría, e a idade xa non me deixaba criar como debía as netas que aínda vivían comigo. Apoyeime entón en María e Bernardo, servintes fiéis na casa do Carballiño e no agarimo dos fregueses, que ás veces os teñen máis ca a lei. Tamén veu axudarme meu sobriño Bernardo, a ordenado, dicindo misa por min en Arcos cando o corpo non respondía. Eu quedei coa capela de San Antonio, no campo da feira, onde a misa non faltaba cada día, porque na outra, a de Mesego, a só quedaban pedras cansadas. E así fun quedando, Señor, menos forte de mans, pero máis necesitado de ti. Un día de feira, Señor, chegaron ao campo homes do correxemento de Ourense, coa orde escrita de suspender a feira para sempre, por auto da audiencia da provincia. Dixen que non, que xa tiña recurso presentado na audiencia de Galicia, e que mentres falábamos xuíces a feira non se pechaba. Os veciños puxéronse ao meu lado, ninguén quixo marchar, nin baixar a cabeza. Houbo intento de prender a algún deles, e o aire puxose duro. Entón fun eu quen cedeu. Suspendín a feira coas miñas palabras, non por medo, senón para guardar a paz ata que a xustiza falase. Ao final, Señor, conseguín reabrir a feira. Os papéis volveron atrás, e o campo encheuse outra vez de vida. Mais quedei canso de loitar. Canso de escritos, de marcos movidos, de razóns que non queren escoitar. Durante un tempo bebín as augas da chousa e déronme folgos, alivio nos osos, claridade na cabeza. Mais tamén a auga se esgota cando o corpo xa sabe que chegou a hora. Fixen canto puiden, Señor, ordenar a terra, dar traballo, poñer paz onde houbo ruído. Se errei, ti sabes por que foi. Agora deixo a feira, a casa, a xente, como a quen deixa unha lámpada acesa para que outros sigan o camiño. Recíbeme ti, que xa non teño forzas máis cá para descansar.